Agradecer tamén pois a colaboración, o traballo incansable que se está a facer dende o Sergas, en concreto dende o Hospital da Barbanza, que siguen estes días facendo moitísimas PCRs, que se atopan hoxe mesmo facendo esos cribados á industria conserveira. Hoxe mesmo me parece que eran en torno ás 1500 persoas as que estaban citadas para esas probas, e que agardamos que os resultados sexan bons, e polo menos se hai que detectar, que se detecten os máximos casos posibles para cortar esa incidencia, non? A pesar do incremento das probas, a evolución da COVID segue a preocupar especialmente en Ribeira, onde os contaxios volveron subir despois de varias xornadas con tendencia descendente. A situación segue a ser preocupante. Levamos unhas semanas rondando esa centena de casos, que estábamos baixando o pase niño, pero parece que volven a subir, aínda que non en unha gran cantidade, pero seguimos aí rondando esa centena de casos, e polo tanto a situación é preocupante, non? E nós estamos con esa intención de poder doblegar canto antes a curva de contagios, e agardamos que así sexa. Agora penso que estamos un pouco a ver o resultado ao mellor de xuntanzas ou de xuntanzas pouco apropiadas nestas festas, e agardamos que ao longo desta semana poidan empezar a baixar os casos e volver a unha situación canto menos un pouquiño máis normal, non? Con un índice acumulado xa un pouquiño máis baixo. Mentres tanto, a nivel municipal, o Concello continúa con parques e instalacións deportivas pechadas e redobrando esforzos en tarefas de desinfección e vixilancia, co obxectivo de dobregar a curva canto antes e abandonar o nivel máximo de restriccións.